Hola a todos. Imos comezar desta volta a falar de PowerShell. Vale, PowerShell podemos dicir que é a revisión que fai Microsoft do Shell que viña coas antigas, bueno, ainda sigue vendo, non? Ainda sigue vindo, perdón, coas distribucións de Windows. Non sabemos que si imos a consola, o símbolo de sistema, este é o Shell, vale? O Shell propio do Windows, neste caso un Windows 11, vale, pero é moi antigo, vale, penso que dende Windows XP temos esta consola, non? Entón, dende fai uns anos, Microsoft decidiu modificar tanto o Shell como xa non só que vamos ensinar a consola de PowerShell para que vexades. Estéticamente non aporta moitas diferencias, de feito vedes que incluso é da mesma cor, espera un segundo, porque me estaba a dicir que instale a versión máis recente de PowerShell, pero bueno, así visualmente non se veña que haxa moitos cambios, pero veremos como Microsoft fai un cambio de paradigma total, vale? Para eso, imos utilizar, o sea, para ver o desenvolvemento de PowerShell, imos utilizar a seguinte documentación, xa coñecedes, vale? A wiki do San Clemente, manuais, vale? E podedes facer unha procura ou ben, pois, poñer directamente a ruta, vale? Xa vos digo, será a documentación bastante completa, moi interesante, e será a documentación que sigamos. Inicialmente aparecen pois a versións de PowerShell, probable que, bueno, que haxa algunha versión máis novedosa, esta documentación xa ten o seu tempo. De feito, ponvos aí que, bueno, Windows 7 será a próxima versión de PowerShell, bueno, xa existe Windows 7, Windows 7, perdón, PowerShell 7. Para executar PowerShell, pois o que vimos antes, ou escribimos aquí directamente como fixemos en buscar PowerShell, ou ben, como os pon aí Windows R, escribides PowerShell, etc. Importante, sempre que executedes, bueno, sempre non, é interesante executar PowerShell, sobre todo o ISE, o entorno integrado de PowerShell, que veremos despois, como administrador, vale? Porque executaremos scripts que precisarán de permisos, vale? Entón, xa sabedes, cando vayades a executar PowerShell, escribides PowerShell, botón dereito, e executar como administrador. Que ocorre? Aquí nas máquinas non tedes permiso de administrador, entón, nas máquinas reais, entón, pois, será probable que teñades que utilizar virtualización, vale? Como vos dicía, bueno, esta non teño aquí, porque non a pechei, esta sería a consola de PowerShell e tamén temos outro xeito de PowerShell que coise co entorno integrado, vale? Bueno, un poquinho máis pesado, pero como vedes, bueno, xa é outra historia, vale? Unha consola con funcións avanzadas, vale? Incluso con axuda, autocompletado, bueno, etc. Xa traballaremos con ela cando fagamos os nosos scripts, pero bueno, en principio tedes aí como dúas ferramentas, non? A consola, o shell propiamente, para executar os cmdlets, neste caso en PowerShell os comandos se lle coñecen como cmdlets, de feito, por exemplo, un cmdlet, inda que falaremos máis en detalle deles, pero isto sería un cmdlet, vale? Get alias, e nos devolvería, pois, unha serie de alias de comandos antigos que se corresponden con comandos modernos. Por exemplo, dir, antigamente era para listar o contido actual, get child item, será o cmdlet equivalente en PowerShell, vale? Pero xa vos digo, iremoslo vendo, vale? Isto permite que, por exemplo, temos un CLS que se eu, xa vos dixen, un dir fai un listado do directorio no que nos atopamos, vale? Pero un ls, que é un comando en Linux, igual, vale? E vos diredes, que está pasando? Pois o que está pasando é que se ides os alias, se vedes aí construído, aí creado un alias, que cando eu escribo ls realmente se está executando get child item. E cando escribo dir, o mismo, get child item, vale? A modo de introducción, pois, bueno, isto sería o que veríamos de PowerShell, vale? Bueno, ponvos aí, bueno, xa vos digo, a partir de agora explicaremos un pouco máis en detalle
que son os CMDLEDs, como executar scripts, etc.